Non, o Partido Popular aprobas. Bueno, a Comisión Informativa, coa sección do PP, examinou favorablemente a proposta. O orzamento de gastos ascende a, bueno, suposto equilibrado, ascende en gastos a 7.731.279,77 euros, e o mismo no orzamento de ingresos. Está a relación ao cadro de persoal e o que se trae a aprobación en aprobar inicialmente o límite de gasto non financiero, aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2020, cadro de persoal. Logo de ter lugar a mesa de negociación o día de 14 de novembro de 2019, integrado polos orzamentos do Concello, cifras fixadas a cuantía no estado de gastos nun total de euros de 7.761.279,77 euros. En estado de ingresos, como xa dixen antes, en 7.781.279,77 euros, establecéndose o límite de gasto non financiero na cuantía de 7.742.047,65 euros. En segundo lugar, aproban as bases de execución do orzamento. Tamén se aproba, conforme ao disposto no artigo 126.1 do Decreto Legislativo 769/86 do 18 de abril, o cadro de persoal, e o que se acorda que se expoña ao público por prazo de 15 días hábiles a aprobación do límite de gasto non financiero, aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2020, o cadro de persoal para os efectos de reclamacións, conforme ao preceptuado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, e facer cumprir tamén o artigo 65 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de régimen local. No suposto de non presentarse reclamación non se va contra, como considerarse definitivamente aprobado o límite de gastos, o presupuesto, o cargo de persoal, etc., resumindo o orzamento por capítulos no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello, xuntamente co cargo de persoal, según dispón a legislación vigente. Por último, que de conformidade Bueno, como é habitual, este é un dos plenos máis importantes ao longo do ano, porque traemos a proposta de aprobación do orzamento para o ano 2020. O orzamento municipal para o ano que ven realizouse baixo as premisas principais e de liñas determinantes da política económica municipal que levaremos a cabo para o 2020. O orzamento está equilibrado en gastos e ingresos en 7.781.279,11 euros, que supón un aumento do 13,16% con respecto ao 2018. No apartado de ingresos, tomouse como referencia os ingresos que tuvo o Concello de Melide durante o 2018 e o primeiro semestre de 2019. Así poderemos cinguirnos á realidade ao que se pode gastar e o que non, e levar un control máis real, cousa que non se viña facendo nos últimos presupostos. Para resumir e ter así unha serie de datos para ter unha visión global, no apartado de ingresos, os impostos directos supoñen o 31,49%, os impostos indirectos o 1,03%, as tasas o 13,03% e as transferencias de capital un 21,41%. Con respecto ao apartado de gastos,
O persoal supón un 27,02% de todo o orzamento para gastos, os gastos correntes supoñen un 46,65%, as transferencias correntes un 2,88% e os investimentos reais un 22,93%. Vou destacar algunhas liñas principais con respecto a esta proposta de orzamento. Como dixen, no capítulo de persoal, que supón un 27,02% do global de gasto, aumenta un 5,77% con respecto ao orzamento prorrogado do 2018. É importante destacar o feito que os diferentes departamentos do Concello teñen unha enxente carga de traballo carecendo de medios persoais suficientes. Polo cal, este Goberno levará a cabo unha estruturación para fortalecer os distintos departamentos. Levarase a cabo a modificación da RPT, para a cal se adaptará ás novas necesidades do traballo deste Concello e así poder destinar o fondo adicional ás melloras para o persoal. Na mesa de negociación que se fixo o xoves 14 de novembro, o Concello e os sindicatos por primeira vez dende hai moitos anos chegamos a acordos para mellorar o funcionamento deste Concello e das condicións de traballo do persoal. Así fomos capaces de aprobar por unanimidade o cadro de persoal que vai anexo a este orzamento. Os principais acordos que se chegaron nesa mesa de negociación é empezar de maneira inmediata a modificación da RPT. Para elo vai destinado, e é así explicitado neste proxecto de orzamentos, 18.000 euros. Tamén se aprobou que se empezará a negociar en paralelo coa modificación da RPT o primeiro convenio colectivo para o persoal deste Concello. Tamén se acordou a elaboración dunha táboa salarial que este Concello carece para equilibrar os salarios do persoal e ir cara a unha equiparación salarial máis real. Con respecto á débeda bancaria, destacar que o Concello ten 685.133,56 euros, dos cales, deses 685.000, 528.205,09 son de dous préstemos da Diputación pedido polo anterior Goberno dos 2015 e no 2016. O primeiro no 2015 empezarase a pagar no 2021 e o segundo, no 2016, empezarase a pagar no 2022. Tamén quero destacar que se manteñen os 15.000 euros para a axuda á prol da natalidade e neste camiño para reforzar os servizos sociais vais aumentar a cantidade destinada á emerxencia social en 3.000 euros, que é o dobre que nos anteriores anos. Tamén se aumenta a subvención nominativa a Cáritas parroquial en 6.000 euros, que tamén supón o dobre dos anteriores anos. Algúns datos interesantes con respecto a estes orzamentos que podemos destacar son que a débeda pública supón o 0,53% de todo o orzamento. A pavimentación de vías e infraestructuras destinase o 22,16% do orzamento. O abastecemento domiciliario de auga potable supón o gasto en 2,95%. Os parques e xardíns, limpeza vial e recollida de lixo supón o 10,96% do gasto. A asistencia social o 10,26%. A promoción cultural e de deportes o 9,48%. E o alumeado público o 3,89%. E podería seguir con outros datos, pero sigo co tema de, con respecto, como dixen antes, que se aumentaba a subvención nominativa para Cáritas parroquial, tamén destacar que este Goberno decidiu facer algúns cambios con respecto ás subvencións nominativas, co obxectivo de que non aparezcan facturas imputadas ao Concello que non lle corresponden eses gastos e levar así a cabo un mellor control dos gastos que ten este Concello. Por lo tanto, en total, as subvencións nominativas ascenden a máis de 126.000 euros. E aparecerán outras que non se viñan concedendo. Con respecto ao capítulo 6 de investimentos, vou facer aquí unha pequena análise. Este ano se inclúe todo o destinado aos POS. Como é ben sabido, temos unhas deficiencias porque o anterior goberno non foi capaz de levar a cabo as adxudicacións dos anteriores POS e neste presuposto do ano que ven van orzamentados o POS do ano 18, o POS do ano 19 e o POS do ano 2020. Con respecto ao POS do ano 2018, ascenden a 580.861,24.
Desta cantidade, 366.000 euros destinas á reforma do Rúa de Camiño Real e 214.000 á mellora e pavimentación da pista da Ponte da Pedra e outros. Con respecto ao post de 2019, que ascenden a 397.000 euros, 99.000 euros vai para a mellora de servicios e seguridade vial da Martagona e Furelos, entre outros, e 298.248 para o proxecto básico de execución da reforma posta en valor da Rúa Campo Grande. Con respecto ao post 2020, destacar que conforme veñen nas bases da Diputación, cando a altura do 30 de xuño do corrente ano, deste ano, haxa facturas sen pagar, primeiro hai que destinar as facturas sen pagar. Por lo tanto, se destinan 311.734,97, que nos vemos forzados a destinar todo ese gasto por facturas sen pagar do anterior goberno. E no post adicional, para o 2020, vai 249.782,49 para o proxecto e execución da Rúa de San Pedro. Estes 311.734, por suposto, non chegan para pagar todas as facturas que hai a 30 de xuño, senón que irá ao capítulo 4, 66.000 euros para completar e no capítulo 2 de gasto corrente. No camiño para co obxectivo de ser máis transparente, que é un dos nosos obxectivos deste novo goberno, a novidade destes orzamentos é que se poñen claramente as cousas que se pretende facer, para facer unha mellor fiscalización e non o desastre que eran os anteriores orzamentos, que non valían para nada, xa que nin se respetaban os gastos que estaban orzamentados e aumentaba as partidas do 413 en case 1 millón de euros ano tras ano. E así, para destacar algunhas dos proxectos que van incluídos no proxecto do Orzamento de 2020, podemos destacar 175.000 euros para a licitación da piscina climatizada, 30.000 euros para a iniciación do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, 210.000 euros para as actividades culturais, 25.000 euros para a promoción turística, 24.000 euros para a promoción económica, 490.000 euros para o servicio de axuda no fogar, 30.000 euros para o renting dos vehículos do persoal do Concello, 45.000 euros para as actividades do centro social e 9.500 euros para o programa Xantar na Casa que vamos a implantar no ano 2020 por primeira vez. 50.000 euros para o Melinde, 12.000 euros para o Mercamelide, etc. Con este orzamento quero destacar que imos ser moi rigurosos na súa execución e na súa transparencia. Por iso xa anuncio que unha vez aprobados definitivamente van a ser colgados na sede electrónica íntegramente para que a ciudadanía poda consultalo e ver as partidas orzamentarias que van destinadas. Iso é dar pasos na transparencia e na democratización e este goberno non vai ter nada que esconder. Para rematar, quero destacar que con esta proposta de orzamento perseguimos dous obxectivos fundamentais entre eles. Poñer orden administrativamente, xa que nos atopamos cun auténtico caos e desorden e sen rumbo, aparecían e siguen aparecendo facturas por todos lados que moitas veces non se sabe ni a que se corresponden e, polo tanto, vamos a seguir unha tramitación estrictamente legal de todas as facturas que se xeren con este orzamento. Unha vez posta en funcionar a reestruturación do Concello, poderemos levar a cabo e vamos a levar a cabo todos os proxectos que van destinados neste presuposto. Polo cal, dende esta Consellería de Facenda, solicita a este pleno a aprobación deste proposta de orzamentos para o 2020. Moitas gracias. A ver, brevemente, porque depois habrá unha segunda intervención, o compañeiro de goberno Xosé contextualizou perfectamente o que son estes primeiros orzamentos do goberno, orzamentos feitos con moita dificultade por as circunstancias que depois explicaremos, pero si feitos con rigor, transparencia e con previsibilidade, como deben ter uns orzamentos. Evidentemente tamén habrá que facer frente
problemas que poden xurdir, pero o rigor, a transparencia e a previsibilidade é algo que queremos implantar en estes próximos anos de goberno, cosa de cal carecía o anterior goberno. Son orzamentos que pretenden aportar solucións aos problemas que teñen Melide, que coñecíamos e que día a día vemos que son maiores e de maior dimensión do que nos esperábamos, que evidentemente vai ter que pagar facturas copós de 311.000 euros e que non van a chegar medio millón. Bueno, pois esa cantidade lastra a potencia que a cal queríamos solucionar problemas aos cales temos que facer frente e Melide precisa solucionar. Evidentemente, con 500.000 euros podríamos solucionar problemas de xeito máis contundente, de xeito máis eficaz. Pero, bueno, con esos mimbres faremos o cesto que temos que facer. Como decía Xosé, aumentanse significativamente as políticas sociales para Cáritas, para emergencias sociales e para máis partidas. Aumentan as subvencións nominativas para o tecido asociacional que fai unha labor importante e aumentase tamén para darlles máis capacidade de acción e máis rigor á hora de afrontar os gastos. Tenemos que facer frente en este ano e nos anos sucesivos a un esforzo enorme para solucionar o problema da piscina. Sabíamos que a piscina climatizada estaba mal, pero dende que empezamos a movernos polas tripas do edificio vemos que estaba bastante peor do que nos pensábamos. Co cal vai ser un esforzo enorme, non evidentemente para un ano, senón para varios anos. E así en outras materias, en outras instalacións deportivas, en vías de comunicación, o saneamento requeriría de esforzos importantes que non podemos facer evidentemente máis, senón deixaríamos desnudas outras partidas que son absolutamente necesarias. Pero sí se contemplan, como decía Xosé, para iniciar procedimentos e procesos importantes, proxectos importantes, como é o Plan Xeral de Ordenación Municipal, para que seña unha realidade. Esperemos que antes de que acabe a legislatura, senón deixalo de tal forma que nadie poida revertilo nin paralizalo. Co cal, remato esta primeira miña intervención, a primeira intervención do Partido Socialista, tamén facendo referencia á negociación que se fixo na reunión do 14 de novembro no cadro de persoal. Hai que decir que foi unha reunión que durou, se non me lembro mal, o alcalde corrixirame, creo que casi máis de hora e media, nun tono cordial, nun tono realmente respetuoso, nun tono onde se avanzou posibles solucións e evidentemente os problemas que teñen o personal. Eles así o agradeceron que non se tivera prisa en falar co representante dos traballadores. Remato esta primeira intervención do Partido Socialista e depois diremos máis cousas, pero vamos a apoiar estes presupostos porque pensamos que as circunstancias non foron todas as mellores posibles para elaboralos, pero sí é un primer paso para unha legislatura que esperamos que aporte solucións definitivas para Melide. Moitísimas gracias e boas tardes. Ben, preséntansenos ante nós uns orzamentos para o exercicio 2020 e o primeiro que ten que decir o Partido Popular a este respecto é que felicita aos técnicos municipais, ao Servicio de Intervención e Secretaría e tamén ao Goberno por traerlos en tempo e forma á aprobación deste pleno. Unha vez lido co tempo que tivemos o proxecto de orzamento para o exercicio 2020, apenas unha semana para un expediente de tal calibre, imos intentar desgranar o que a nos parece que ou ben non o temos claro e necesitamos algún tipo de aclaración ou algunha cuestión do que dixo o Concelleiro de Facenda que lle compete en este momento esta responsabilidade. Efectivamente, no capítulo de gastos de persoal se detecta un 5,77% de aumento no que podemos ver na memoria da alcaldía con respecto a este sentido. Non se orzamenten igualmente os dous consellos dos coles municipais, en concreto o CIP número 1 e número 2, e queremos tamén ver de que maneira se vai acometer este tipo de gasto de personal laboral temporal, xa que é coñecido o artigo 19.2 da Lei 6/2018 do 3 de xullo, onde a secretaria interventora continuamente din que non se poderá proceder á contratación de persoal laboral temporal na administración local, ao non ser que sexan casos de extrema necesidade motivo da aplicación de tal artigo. Ben, estivemos mirando no
orzamento e no cadro de persoal e, efectivamente, se sigue a senda que tiñamos anteriormente con respecto a cubrilos con personal propio ou recorrer a empresa externa, pero sabemos polos consellos escolares que o Goberno dixo que en xaneiro crearía unha bolsa. Entón, non vemos esa partida e queremos saber se vai a cubrir con recursos propios, que tamén pode ser como se está facendo neste momento. En canto á praza de auxiliar administrativo de servicios sociais, tamén queremos facer fincapé que está convocada dende o 31 de maio, o proceso está parado, entendemos que é necesario cubrir esa praza, estamos totalmente de acordo coa carga de traballo que ten todos os concellos, pero sobre todo este concello é cantidade inxente de competencias que as administracións locais soportan e por eso tamén entendemos ao acudir por parte do Goberno de adiante e do PSDG que o día 13 de novembro se dite esa resolución de nomento de 3 funcionarios interinos. Aquí tamén pedimos que o Goberno nos clarifique si o cuarto interino se vai a sacar a oferta de emprego público ou é o que se computa actualmente pola vacante que está ocupada por unha funcionaria interina, neste caso, para outra persoa que está en servicios noutra administración. Se ve claramente o incremento do persoal eventual, do que tamén teremos ocasión de falar neste pleno e do que xa coñecedes tamén a posición do Partido Popular polo pleno do anterior, o pleno de organización deste Concello que se celebrou o pasado xullo. E, por suposto que tamén concordamos co feito na Escola Infantil Municipal para cumprir os ratios, seguir tamén ca política marcada dos auxiliares de policía local, xa que temos os 3 policías xa en plantilla, e entendemos que polas informacións que tiñamos cando estábamos no Goberno, que os 30.000 euros para a RPT o que se nos decía ata o momento é que non eran suficientes nin para empezar. Ben, aquí eu quero facer, se se pode entender desa maneira, un brinde ao sol, non? É dicir, no proceso de negociación dun RPT sempre é complicado conxugar todas as casuísticas que existen na plantilla dun concello, eu falo deste que é do que conozco, e polo tanto entendemos que eses 30.000 euros son un primeiro momento, unha primeira fase de RPT e que pode ser que haxa modificacións porque non era o que se nos decía daquela no noso mandato. Tamén se nos achega por primeira vez unha proposta de horario flexible a que non nos opoñemos. Por suposto que non, porque sabemos que as administracións teñen que camiñar cara á flexibilidade, pero sí que pedimos máis concrecións na proposta da Alcaldía para cumprir o Real Decreto Lei de 8/2019, que é o de fichar en todas as administracións públicas, e parece que deixa a discrecionalidade do alcalde ou do concelleiro de Facenda, según o que se entende desa proposta, sin ser un criterio técnico. Entendemos que aquí se vai a proceder a implantar co tempo un sistema ou de torno ou de tarxeta. O que sí que entendemos é que está totalmente desfasado o sistema de firmas. E por último, tamén sería importante coñecer se nesa posible negociación de RPT a praza de tesoureiro que está sendo desenvolto actualmente por un técnico superior, pois dende o Partido Popular propoñemos que sexa cuberta, se se pode, polo procedimento de promoción interna e que esa persona se lle respete o que leva facendo ata o momento, que os que estuvemos e estades no Goberno sabedes a importancia de ter os 3 claveiros para realizar os pagos. En canto a gastos de bens correntes, efectivamente, decía o concelleiro de Facenda que se produce un 15,34% de aumento neste orzamento con respecto ao que tiñamos en vigor anteriormente. Ben, vemos que pasamos dun canon de 75.000 euros para a piscina municipal a 175.000 euros. Ben, nas resolucións da Alcaldía, ou no que puidemos ver nas xuntas de goberno local, non sabemos, non temos información neste sentido, que
non sabemos se isto vai a ser a concesión, en concreto, non vemos que isto vaya en investimento, polo tanto entendemos que así é. E que, aparte, xa se anuncia en este proxecto de orzamentos que se trae aquí hoxe para a súa aprobación ao pleno, a que se intentará abrir no mes de agosto. Ben, nos parece un brinde ao sol, xa que o que acaba de decir o Concelleiro de Deportes e tenente alcalde é que se mergulla polas, non sei como foi que utilizou esa, bueno, polas tripas da piscina, que está moito peor. Ben, eu tuve a oportunidade de consultar o informe do arquitecto técnico municipal e do técnico deportivo e efectivamente decía que a piscina ten un desgaste de uso evidente, é un edificio que ten 16 anos, e que ademais, bueno, o demais é un desgaste de uso e ten defectos estruturais de partida, que sostiña o primeiro ano. Como non vemos que isto estea en investimento, entendemos que as reunións co señor presidente da Diputación ou co secretario xeral de Deporte, pois que tuvo este executivo municipal, irán polos tiros de investir máis na piscina. Bueno, o noso grupo o que pide a este goberno é que, se se pode devolver o aval a esta instalación, tal como din os informes, será que non está tan mal. E que, como digo, reiterando a nosa petición, que se abra con maior celeridade posible, porque, como xa temos falado, isto non queremos que vaya para largo. Efectivamente, falades de pexón e orzamentades, pero aquí tamén queremos facer unha apreciación. É dicir, lemos na prensa últimamente que se está falando de modificación do solo industrial, dunha modificación puntual das normas subsidiarias. Bueno, eu creo que hai que ter claro o que é un pexón, un plan de ordenación municipal. E que, se se vai por ese camiño, non se irá polo outro. Se se provee solo industrial, donde queiras que sexa, non se irá polo da modificación puntual, como se podía ler nas notas de prensa o outro día. Pero tamén é bon dicirlle aos veciños e veciñas de Melide que o pexón traerá cambios á calificación urbanística dos solos que actualmente hai calificados como suelos urbanos aptos para urbanizar, suelos aptos para urbanizar ou SAUS, xa que, desgraciadamente, e creo que para todos, eso sí que o compartimos, pois a duras penas nos mantemos en población, non medramos e, polo tanto, habrá que justificar de alguna maneira como incrementamos o suelo urbanizable. En todo caso, nos parece coherente co que acabades de anunciar no vosso programa electoral e canto menos que estea orzamentado, pois nos parece xusto e, como digo, coherente. Ben, tamén vos teño que felicitar, e aquí o digo con honra, por este epígrafe que lle acabades de poñer a traballos técnicos dentro do grupo do programa Sociedade da Información. Nos preguntámonos ao principio que era isto, traballos técnicos dentro do grupo do programa Sociedade de Información, que vai 56.000 euros. Bueno, chegamos á conclusión que é prensa, que é publicidade. Diredes que o PP se gastaba en prensa X, nos non fixemos as contas, e efectivamente, o que gastábamos no San Roque e no Melindre, nesas dúas cuestións, fora de colaboracións puntuais cos medios de comunicación. 56.000 euros que terá que xestionar ese xefe de gabinete, que xa sabemos que vai a ser xefe, porque pedirémoslo despois, que se cambie a nomenclatura da praza, que se poña xefatura, ou polo menos que se poña a barra para xefa, porque a cuestión do linguaxe inclusivo tampouco está mal. Pero, bueno, hai que dar traballo para que xestione os 56.000 euros con convenios para a prensa. 50.000 euros para o Melindre. Recordo en sede plenaria que se nos sacaban os colores e tamén na radio de por que o Concello de Melide gastaba máis de 50.000 euros no Melindre. Ben, os orzamentades agora, para nós está ben, entendemos que o Melindre chegou a ter unha repercusión
a nivel nacional importante, e se gastaba en prensa no Melindre era para eso, para conseguir a festa de interese nacional. As nominativas. O anunciamos xa cando falamos do CIRE, non? Nos queremos que as nominativas teñan un certo incremento en todos os sentidos. Vemos que algunhas son novas, vemos que outras se manteñen e outras medran. Fomos nós que puxemos en marcha as nominativas, non estamos para nada en contra, pero xa dixemos no seu momento que queríamos que se incrementaban unhas, tamén se incrementaban as outras. Con respecto por apuntar a cuestión de emerxencia social. Aquí nunca quedou unha factura de emerxencia social sin pagar. Como sabedes, hai bolsas vinculantes e sempre que había unha emerxencia social coa perceptivo informe da traballadora social se procedía ao seu pagamento. En moitos casos, historias moi tristes, lamentablemente. En todo caso, entendedes que eso é así e sodes totalmente libres de facelo. Tamén vemos que no capítulo de investimentos hai 50.000 euros para a Casa do Concello. Sí, o vimos detectando que hai cambios, sobre todo nos despachos que ocupa o grupo de goberno, e non decimos que o Concello non teña que ter unha partida para mantemento. Sobre todo porque intervención está como está e a Oficina General ten un suelo que hai que cambiar. Non creo que fora necesaria, pero non fixemos o estudio, nós creo que teñamos orzamentado en 30.000 euros para outras estancias do Concello. En todo caso, xa sabemos que se pagaron novos mobles e se están facendo cambios en este sentido. A noso gusto, pois sería empezar por esas estancias e non polos despachos do personal político. En todo caso, é un libre albedrío. Falaba o Conselleiro de Facenda de ingresos. Ben, na memoria de orzamento vemos que os impostos indirectos e directos son normais, o sea, son os mesmos, están en previsión, e no capítulo de tasas, efectivamente, el mesmo na súa intervención, pois xa nos avanzou que se iban a poñer en marcha o programa Xantar na Casa, do que non sabemos se hai un estudio previo da demanda e como se implementará. Supoñemos que eso pois o virá a Xunta de Goberno local e estaremos informados igualmente. E con respecto ao capítulo número 7 de transferencias de capital, falamos sempre do POS. Ben, eu que agora podo ver a evolución tamén de outros concellos con respecto á plataforma de contratación do Estado e con respecto ao POS, dixen ao principio da miña intervención, e o Grupo Popular sufriuno e creo que é unha preocupación transversal aos grupos que están aquí representados, efectivamente, cos personal que hai, cos cambios normativos, é prácticamente imposible dar atendido o día a día. Por eso nos alegra de que estea recollido, porque cando decíamos nos parecía que non era así e que sonaba a excusa. Polo tanto, sabemos que hai deberes sin facer, pero vemos que o capítulo de transferencias e o capítulo de investimentos se nutre do que deixou o Partido Popular orzamentado. Tamén queremos facer referencia a que temos pendente o pleno do POS e, polo tanto, non podemos saber ata que punto de concreción temos o que estades referenciando respecto ás facturas pendentes de pago. E hai unha cousa que tamén para esta primeira intervención nos chama a atención, é que non fixestes referencia, que é que hai unha partida para adherirse, entendemos que a APLU, a Axencia de Legalidade Urbanística, de 3.200 euros, non éramos coñecedores que había que pagar unha cota, e entendemos que se supón que que Melide vai a formar parte do convenio para que a sanción en rústico, pero tamén en toda a legalidade urbanística, sea levada pola APLU. Simplemente é unha
cuestión que queremos que se nos aclare. E, en canto ao gasto social, hai 45.000 euros para a dinamización para partidas do centro social, 20.000 para estudios técnicos que entendemos que serán para proxectos como Xantar na Casa, pero temos outras que se manteñen como as do centro ocupacional. En conclusión, un orzamento que aumenta 904.000 euros e, dentro do Partido Popular, teremos a ocasión de rematar posteriormente, pois o que estamos observando é que é un orzamento que se aumenta 904.000 euros con respecto ao anterior, que non é unha cifra nada desdeñable, é que non prevéndose ningunha subida de ingresos, teremos que ver de onde procede esa subida. Por outra parte, é un orzamento evidentemente que ten que estar equilibrado, con estabilidade orzamentaria, e que votamos en falla as nominativas están ben, nos as tiñamos, pero votamos en falla baixadas impositivas importantes que afecten ao peto de todos os melidenses, como fixo cando gobernou o Partido Popular. Parece que patentaron vostedes a frase de un brindis ao sol, porque a repiten con certa frecuencia. Cada facermos calquer historia sempre é un brindis ao sol. Non, nós pretendemos ser rigurosos dentro das nosas posibilidades. O que teño que dicir con respecto a este presuposto é que é moitísimo mellor co do ano 18. Moitísimo mellor, porque no ano 18 non había, simplemente non había, estaba prorrogado. E esqueceulle en todo este percorrido que fixo polos prespostos que tuvemos que dotar de 500.000 euros estes presupostos. Tuvemos que dotalos por unha serie de facturas que se deben a unha serie de proveedores sin contratos nin partida orzamentaria. De acordo? Iso é unha cuestión moi importante. Súbese o 5% personal. E teño que dicir por qué. Porque resulta que en urbanismo hai máis de 100 expedientes sin resolver. E hoxe dan un informe aos técnicos que se leva 2 anos de retraso. 2, que non son poucos. Independentemente de montós de pleitos que temos de todo tipo. Por exemplo, xa que pon cara de sorpresa, pois... Ah, ben. Pois nada, foi un brindis ao sol pola miña parte. Pois... Moi ben. Esqueceu vostede que xa non é alcaldesa, non me berre, tampouco é cousa deso. Agradezco a reprimenda, pero, bueno, vamos a seguir ao noso. Decíalle que esqueceulle falar dos 500.000 euros. Que, curiosamente, caeron todos, as facturas viñeron casi todas no mes de xuño, perdón. Cuestión curiosa. Pedín, entón, un informe, porque a mí custame pedir informes. Independentemente que outras cuestións de tipo técnico lle contestará o concelleiro de Facenda, pedín un informe ao urbanismo e pedín outro informe á intervención. Con respecto a este tema, teño que dicir que as conclusións con respecto a esta cantidade que tuvemos que meter nos orzamentos deste ano 2019, vou non ler porque eu creo que a xente que nos ve tamén ten dereito a saber o que se nos di. E vou non ler casi literal.
Nas facturas que se relacionan, por certo, a cantidad é exactamente 495.000 euros e uns céntimos. Nas facturas que se relacionan no presente informe non se dá cumprimento ao previsto nos artigos citados, entre outros, hai contratos do sector público, sobre os requisitos que deben cumprir os contratos menores. En varios casos existen fraccionamentos de contrato tras a superación do importe do contrato menor previsto na normativa contractual vixente na actualidade, eludíndose deste xeito os requisitos de publicidade e os relativos ao procedimento de adxudicación que corresponda, ademais de non existir crédito axeitado e suficiente no orzamento do exercicio vixente, que é o prorrogado do exercicio 2018. Nin, polo tanto, os correspondentes documentos contables de retencións de créditos emitidos pola intervención municipal, para facer fronte á aprobación e recoñecemento da relación de facturas fiscalizadas no presente informe. Tendo en conta todo o anterior, esta intervención emite informe de reparo á tramitación das facturas que se relacionan nos antecedentes do presente informe por incumprirse os preceptos sinalados con anterioridade, conculcándose, en consecuencia, o disposto a tales efectos na normativa contractual e a orzamentaria ante a falla de existencia de crédito axeitado e suficiente para facer fronte ao gasto derivado das devanditas facturas, tendo en conta o establecido no artículo 215 do texto refundido da Lei de Regulación para Facendas Locais, cando disponse que no exercicio da función interventora o órgano interventor se manifestara en desacordo co fondo que a forma dos actos, documentos ou expedientes examinados deberá formular os reparos por escritos antes da adopción do acordo ou resolución, sendo que se o reparo afecta a disposición de gastos, recoñecemento de obrigas ou ordenación de pagamentos, suspenderase a tramitación do expediente ata que aquel seña solventado cando o repare se base na insuficiencia de crédito, e tamén ante a omisión no expediente de requisitos ou trámites esenciais, como é o caso das facturas que son obxecto da fiscalización no presente informe. O artigo 217 do citado texto legal establece, no seu apartado primeiro, ao respecto das discrepancias formuladas pola intervención municipal, que cando o órgano a que afecte o reparo non estea de acordo con este, corresponderá ao presidente da entidade local resolver a discrepancia, sendo a súa resolución executiva, sendo que esta facultade non será delegable en ningún caso. Non obstante, dispónse no apartado segundo, letra A, de dito artigo que corresponderá ao pleno a resolución das discrepancias cando o reparo se baseen na insuficiencia de crédito. Esta intervención quere poñer o énfase na necesidade de adoptar unha política de reducción de gastos no Concello de Melide para manter o saneamento da economía municipal e que se leven a cabo todas e cada unha das formalidades exixidas na normativa que resulta de aplicación en cada caso. É importante destacar o feito de que, atendendo a repercusións económicas orzamentarias e legais derivadas da realización de gastos carentes de crédito axeitado, disponible en contía suficiente e que, en algúns casos, constitúen fraccionamento de contrato, débese rematar coa realización de calquera tipo de gasto non axustado ao procedimento legal e ás fases da súa xestión que conlevaría, atendendo a cada caso concreto, a consecuencias negativas, entre outros, os seguintes aspectos. Procedimental, por incumprirse a legalidade aplicable na realización do gasto público e a posible existencia de responsabilidades de diversa índole, administrativa, civil e penal, no seu caso. Económico orzamentario, derivado dos quebrantos económicos á facenda municipal, distorsión ao resultado orzamentario real e a incidencia negativa nas previsións orzamentarias e no equilibrio orzamentario real. Debe terse moi en conta as existencias marcadas pola Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, especialmente o cumprimento da estabilidade orzamentaria, sustentabilidade financiera e cumprimento da chamada regra de gasto, o
o incumprimento de calquera dos parámetros mencionados con anterioridade conlevará irremediablemente á elaboración e aprobación dun plan económico-financiero de corrección do desequilibrio xerado comercial, posto que deberá terse en conta o quebranto económico causado a diversos proveedores, sendo, polo tanto, ausente de cumprimento reiterado o establecido no artículo 198 o que se fixo referencia no presente informe, provocando que cada vez acade peores resultados o período medio de pagamento a proveedores ante as previsibles reclamacións xudiciais por parte de diferentes proveedores. Terá que facerse fronte ao pagamento do principal da débeda pendente xuntamente cos xuros que legalmente correspondan, indemnizacións por danos e prexuicios e costas procesais que correspondan no seu caso. Chegado o momento, deberán tramitarse as modificacións orzamentarias que resulten oportunas, ademais de todas aquelas actuacións que resultan precisas para facer fronte ás obrigas de pagamento que se deriven de ditos procesos judiciais. Dito isto, dispoñemos este ano, este equipo de goberno dispón de menos 500.000 euros, o que é igual a menos medio millón que, non tendo nin contratos nin partida orzamentaria, si temos que pagar. Iso é un feito incuestionable, independentemente de outras cuestións. Non llevo a contestar pormenorizadamente a este tipo de cuestións, porque o fará debidamente a quen corresponde, que é o concelleiro de Facenda. Evidentemente, hai unha serie de cuestións neste concello, no interior, como pode ser intervención, que ten manchas de humidade e ten un desgaste natural polo paso do tempo. E ten que haber, lóxicamente, un mantenemento axeitado. En canto ao tema de festas, nos poñemos, por exemplo, 50.000 euros no tema do San Roque, pero 50.000. Non siguen aparecendo facturas durante un período de tempo e igualmente pertenecentes á festa. Cando poñemos 50.000 euros no melindre, é exactamente o mesmo. Poñemos 50.000 euros e esos 50.000 euros non aparecen máis facturas. Por exemplo, este ano fixemos as persoas que o fixeron o San Roque con 50.000 euros e punto. Se acabou, non hai máis. Non van aparecendo facturas e levantando reparos de intervención a gusto do consumidor. Polo tanto, nesta miña primeira intervención, non quero irme moito máis alá, pero tamén teño que decir que non deixa de ser curioso que neste concello non houbese un RPT. Hai un RPT, pero é un RPT que non se axeita ás circunstancias actuales, na miña opinión. Hai un RPT, pero non sirve, baixo o meu punto de vista. Por iso se vai modificar. Non deixa de ser curioso que non haxa un convenio colectivo. Ou eu, polo menos, desconozco a súa existencia. O outro día tivemos unha reunión cos sindicatos e, bueno, despois de un tempo, chegamos á conclusión que, en paralelo, como decía antes o meu compañeiro, pois, efectivamente, vamos a ter un RPT e non nos vamos a pasar esas cantidades, espero que non, que mencionaba vostede, e vamos a ter un convenio colectivo que se axuste ás necesidades do concello. Volvo a incidir que hai un problema de expedientes grave cando se nos manifesta que hai 2 anos de atraso. Como pode avanzar un pobo se resulta que hai expedientes con 5 anos de atraso, con 7 anos de atraso e con 10 anos de atraso, e que nos están xenerando problemas graves ou moi graves, e en algún caso impide o crecemento deste concello, porque se unha empresa quer invertir 2 millóns e pico de euros e resulta que facer o expediente lle leva 5 anos, pois, home, ten que ter moitas ganas de ubicarse aquí e non buscar unha ubicación
distinta. En canto ao solo industrial, o polígono, pois, non é que nacera moi ben, non, isto naceu francamente mal. Naceu, por exemplo, sin depuración. Iso é un feito incontestable. É dicir, eu creo que cando se fai un polígono, o normal é que teña os servicios básicos e que teña unha depuradora. Iso é normal. Porque ora hai dúas empresas que teñen un problema moi grave e ese problema moi grave está judicializado. E, ademais, cada unha das dúas empresas tuvo que gastarse unhas cantidades moito máis que importantes, porque as licencias aquí agora danse dicindo que cada empresa debe depurar sus propios residuos cando se lle dá a licencia municipal. Nestes dous casos, leva consigo que cada unha ten que facer a súa depuración. Cos problemas que acarrexa este tema. O que se refería vostede antes ao tesorero ahora mesmo ten que ser un habilitado nacional e non dispoñemos da cantidad suficiente para poñer aquí para facernos cargo de un tesorero, pero habilitado nacional. Nós non podemos encumbrar, perdón. Non podemos decir, non, vai seguir usted sendo tesorero polos servicios prestados, non? Cando a lei nos obligue, teremos que poñer un tesorero, un habilitado. O tema da piscina, supoño que o señor Prado lle contestará. E, bueno, xa lle digo, hai unha cuestión de tipo organizativo e administrativo, baixo o meu punto de vista, importante, e que quede claro que os traballadores e as traballadoras deste concello están traballando arreo para facer o seu traballo da mellor maneira posible. Pero é evidente que se necesita un apoio para estas persoas, porque senón poñer a cero os 100 expedientes e os expedientes que a súa vez están entrando, pois vai a resultar un pouco complexo. Remato aquí a miña actuación. Bueno, voulle facer un comentario sobre o tema de prensa. O tema de prensa, que ve vostede, esa cantidad que é sustancialmente inferior a outras que se gastaron neste concello, van orientadas ao mesmo tema, van orientadas a que, cando se celebra o San Roque, se poida publicitar, como non poidemos facer nós este ano, porque non tiñamos un duro, ni un duro. Home, pode levantar reparos, eso sí, pero non teníamos un duro, polo tanto, tuvemos que non publicitalo e non pasou absolutamente nada. Bien. Esta primeira intervención miña remata aquí e ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Estou facendo este cambio porque é o concelleiro de Facenda o que propón o orzamento deste goberno. Por lo tanto, ten a palabra por adiante melide o señor Iglesias. Bueno, vamos a ver, que hai bastantes preguntas e moitas inexactitudes. Bueno, gracias por felicitarnos, traer os presupostos en tempo e forma, porque levamos dentro do ano 2018 co mesmo orzamento. Co tema de persoal, se non me equivoco, fuches alcaldesa 3 anos, entón debería saber, e no presuposto vai explicitado que para a contratación da modificación de RPT van 18.000 euros, vale? Pois cando poño a cantidade será por algo, porque xa está cuantificado que vai cobrar que vai facer a modificación, vale? Porque pedimos era sobre os 30.000, non sobre os 18. Non acabei a miña e os 30.000 euros van destinados porque é parte do fondo adicional. Sabrás que cada ano hai que destinar un fondo adicional, cousa que non se facía nos anteriores presupostos. Que vos metíades os 30.000 euros para todo o gasto
da negociación, que nunca se executaba. Pero ímolo executar, sen problema. E o problema que ten ca modificación RPT é o tema salarial, e o sabes perfectamente, porque para equilibrar os salarios non chegan aos 30.000 euros, vale? Entón tenemos que empezar polos casos moi sangrantes, que nunca fostes capaces en 8 anos de levar este tema. Co tema dos conxerxes, tamén debería saber, senón hai que estudiar un pouco máis, que cando se xubila persoal do Concello, se botas 2 anos sin cubrir a praza, non a podes cubrir pola lei de medidas do sector público. De acordo? E claro que o anterior goberno contrataba unha empresa irregularmente para cubrir as funcións de conxerxe. E están os informes de intervención en secretaría que o demostran aí. Por lo tanto, o servicio estáse cubrindo con persoal propio. E, por suposto, resolveremos o tema cando teñamos os orzamentos en execución. Seguinte tema. Home, as directrices que van co cadro de persoal debería saber que son calcadas as da Xunta. Puntos e comas. Non inventamos nada. Son as mismas. Que por lo menos podemos dar flexibilidade horaria cumprindo as horas de cómputo mensual que os empregados teñen que facer. E o de fichaxe tamén debería saberlo, porque entrou un decreto que obriga ao tema. E, por lo tanto, estáse cumprindo conforme o decreto. E a Deputación está facendo a todos os concellos pois o programa de fichaxe electrónico. Vou ir conforme fuches expoñendo os temas. Brindis ao sol. Os brindis ao sol son, como dixo o alcalde, pois a débeda que temos que asumir, pero bueno, porque parte desas facturas que nos atopamos o 17 de xuño, luns, que me vou a recordar perfectamente que o 15 de xuño tomose posesión, había, e xa o dixe no anterior pleno, casi 1 millón de euros en facturas de 4 meses. Vale? E desas había facturas por 41.439 do ano 2018, aínda sin recoñecemento, que tuvestes que facer un recoñecemento extraordinario de crédito a principios de ano. E, por lo tanto, do 2019 a 30 de xuño había 648.481. Pero, claro, vas analizando por meses e é moi curioso, verdade? Moi curioso. As facturas imputadas en xaneiro son 2.355. As facturas de febreiro, 2.461. En marzo, ninguna. Abril, 4.791. Pero chegamos a maio. E xa hai 80.659,33. E do mes de xuño, 599.652,79. A maior parte de obras, como dixo ben o alcalde, do mes de maio e do primeira quincena de xuño. Obras sin proxectos, con memorias valoradas mal feitas, sin saber onde localizar e, por tanto, sin orzamento. Tiñades 1.900.000 euros para executar obras que non o fixestes e fixestes outras totalmente irregulares, ilegais e de fraccionamento de contrato. Eso por un lado. Por outro, sabes perfectamente que o tema do plan xeral, que se gastaron, se non me equivoco, compañeiro, máis de 150.000 euros, non me acordo exactamente a cantidad, 140.000 euros, que temos que tirar a basura. Temos que empezar de novo. Eso é unha moi boa xestión. E o solo industrial, como ben sabrás, nos tuvemos que enterar que se había un proxecto de propostas de alternativa de solo industrial pola empresa redactora, porque non fostes capaces, o día que nos pasastes o informe de traspasos de poderes, de poñerlo encima da mesa.
Iso é a lealtade institucional que recibimos do anterior goberno. E, por lo tanto, seguimos os pasos que ven nese informe, simplemente, que vos fixestes, non nós, E de xestión urbanística, perdonádenos que teña que dicilo, pero para 2 aos que tramitastes, os 2 están nos tribunais. Os 2. E que as consecuencias gravísimas que poden ter para este concello. Por lo tanto, hai que ser cautos con ese tipo de temas. Traballos técnicos da Sociedade de Información, xa che respondeu o alcalde, son as miñas funcións, sumei as partidas orçamentarias que dedicastes á publicidade e a poñemos claramente para que todo o mundo supera en que se iba a gastar. E se vai gastar, por certo, de forma legal. Legal conforme a lei de contratos do sector público. Porque incumprir a lei de contratos do sector público tedes un máster. Melindre, por suposto, vaise gastar 50.000 euros. Sabedes canto gastastes vos este ano? Casi 100.000 euros. No San Roque, a parte da subvención nominativa, a maiores 54.148, e todos con informes de reparo, por non cumprir a lei do contrato do sector público. Eso non o imos facer nós. Por lo tanto, dixemos que para ter un concello saneado e levar os proxectos que cada un ten legítimamente, necesitamos ter orden nas contas. E, por suposto, este goberno non vai pagar billetes de avión, nin 6.000 euros en comidas, nin billetes de hotéis, como aparecen neste concello. Emerxencia social. Claro que teñades destinado 1.500 euros e as partidas claro que están ligadas, pero non me parece normal se tes unha programación e é un orzamento, unha programación para un ano, terás que ter unhas directrices, unhas liñas de actuación que vas a levar e non andar facendo modificacións de crédito, porque entonces para que te sirve o orzamento. Se ter as cousas claras, pos o que vas a gastar en cada partida. E nós vai destinado eses 3.000 euros. Se chegan a facer falta, se recordarán de outros lados, sen lugar a dúbida, porque o tema social é fundamental. Os 50.000 euros nos arranxos do concello, es que, mira, a veces falar, claro, non ten cancelas, pero, vamos a ver, sabes o que é o Comité de Seguridade e Saúde? E cando tiñades vos constituído o comité de... E sabes que é legal? Que é obrigatorio constituílo? Pois se vai constituir. Por qué? Porque non se están cumplindo coas normativas en riscos laborais. E, por certo, que este goberno acaba de contratar o servicio de prevención conforme a lei de contratos do público, que estaba caducado por vostedes. Que estaba caducado por vostedes. Conforme todo este tocho son contratos menores. E a miña sorpresa, cando vou a intervención, pedir os contratos menores anteriores, é dicir, non hai expedientes. Entón non os podo mirar, claro está, pero vos podedelos pedir e podedelos mirar. Contratos menores. Os 50.000, claro, é que os puxemos porque hai que arranxar este concello. Intervención está que dá pena. Servicios xerais, tropezas, e calquer día podemos ter unha desgracia coas persoas. Por tanto, hai que facelo. E, por suposto, claro que hai modificacións que estamos facendo con persoal propio do concello, por certo. Xantar na casa. É que me tamén, a ver, é que me dá... Sabes que hai convenio, verdade? Vale. O convenio está firmado e nunca se executou. Nunca. E, por lo tanto, vámoslo executar. E por eso o dotamos, porque nunca o dotastes de cartos para executar.
Por lo tanto, vámoslo a executar. 10 expedientes, 10 persoas, vale? Que, por certo, que chamamos ao consorcio da Concelleira e nos sorprende que nos chamastes porque nunca tivemos noticias do Concello de Melide para implementar o programa Xantar na Casa. Palabras textuais, non é inventadas. Expediente electrónico. Expediente electrónico. Claro, como sabrás, según tamén nos informan desde a Deputación, que instaron 50.000 veces ao Concello e é o único da provincia de Coruña que está sin implantar. O único da provincia da Coruña. Porque non se meten máis proxectos? Porque temos un teito de gasto. Entonces, se ti tes 7.700.000 euros de ingresos, tú non puedes gastar máis que 7.700.000. É así, entón tens que andar facendo encaixes de bolillos para meter todas as partidas orzamentarias. APLO, claro, se vai pagar unha cuota porque establece que por cada núcleo rural hai que pagar 50 euros. Así o establece os estatutos e se vai a adherir conforme a normativa que regula a Axencia. E é máis, tamén te anuncio que para o próximo pleno que vamos ter en breve, para aprobar o POS, non só vai vir a APLO, senón que tamén nos vamos a adherir á Central de Contratación da Diputación, porque hai que agilizar os procedimentos, vale? E, polo tanto, esas cuestións, pero claro, como dixo o alcalde, co tema do POS, claro, é que podíamos destinar €500.000 que, por certo, facturas que están conformadas por vostede, verdade? O día 14 de xuño. E entonces, claro, podíamos destinar a arranxar moitas pistas que están feitas un Cristo, é certo, con moitas demandas, e se podían destinar a iso. Pero temos que pagar facturas. Pagar facturas que, como xa ben explicou o alcalde, o informe é demoledor e as consecuencias legais que vai a traer todo iso, tanto prexudiciais para o propio Concello como para outras cuestións. Pero tamén tivemos que gastar cartos, e este é un tema que se me acorda a min de outros momentos, e vamos ter que gastar cartos en mantemento dos parques infantís. Eu creo que xa se recordou en algún pleno que estabades incumplindo a normativa. E sabes que por lei é obrigatorio facer unha auditoría cada ano dos parques infantís, verdade? E este goberno así o fixo, a auditoría dos parques infantís, que en algún caso, a pouco máis, habrá que refacelo todo de principio. E cando queiras, podes solicitalo para acceder aos informes da auditoría, que se farán conforme a normativa cada ano. Porque se pasa algo, despois levámonos as mans á cabeza e non queremos que pase ningún tipo de desgracia. E así podía seguir, porque claro, o listado que non se vai poder pagar por unha temporada a moitos proveedores, a ver como lle explicas porque non se vai poder pagar, vale? Porque claro, cando se fan malas cousas ten as súas consecuencias, desgraciadamente, e a ver como solucionamos este petate. E por ahora non vou seguir intervindo. Bueno, moitas gracias, alcalde. Bueno, non vamos a entrar nós en un detalle tan pormenorizado como fixo o compañeiro de goberno Xosé, quedou claro. Vamos a facer unha lectura máis política, máis por arriba, a modo de resumo. Eu tamén felicito a portavoz do PP pola agudeza visual que recuperou nestes 5 meses, porque nestes 5 meses fuches capaz de ver o que non viades nos 8 anos anteriores, goteiras, asolagamentos, problemas nas instalacións e de todo tipo. Moi ben, agradezco e recomendarasme o oculista porque eu tamén utilizo gafas, vale?
Que máis quería dicir? Falabas, por levar un pouco cronológicamente o da negociación con sindicatos, falabas dos 30.000 euros que a vos non, creo que tomei ben nota, que a vos decían que non eran suficientes, non, e a nós tamén nos lo dixeron, pero que decían que de vos non se fiaban, da igual o que poñerades, e de nós decían, decían, pero vos sabemos que tedes vontade e temos confianza en que o ides emplear e ides empezar a mover cousas en materia de personal. Sonanche estas palabras: desprecio, burla, ninguneo, mentiras. Bueno, isto dixeron os sindicatos e algúns deles dixeron que coste en acta de como nos sentíamos antes. Co cal, por iso, unha reunión cos sindicatos de máis de hora e media, falando sinceramente, sin mentiras, sin engaños e dicíndonos a cousa para intentar buscar solucións. Eso era en materia de personal. Falabas de brindis ao sol ou da piscina. Mira, claro que se vai devolver ao AL, porque o informe do técnico en deportes di que a maquinaria está máis ou menos como estaba, porque tamén, a parte do desgaste que poida ter, e porque o arquitecto técnico di que a instalación está cas deficiencias que ten, pero bueno, que se pode devolver porque non son responsabilidades directas del. Hai un desgaste. Pero mira, por exemplo, vouche poñer un exemplo, Dalia, cando decimos que a cousa estaba peor do que nos pensábamos, o sistema de climatización, un deles, estaba collendo aire do vaso de compensación. O vaso de compensación, para que me entendas, é onde fai un reequilibrio ca auga da piscina, e aí chega a auga quente, evidentemente, a unha temperatura importante, e sale o cloro, evapórase a auga e evapórase o cloro. Bueno, pues de aí, a menos dun metro, estaba collendo o sistema de ventilación o aire que pois, se incluía nos vestuarios e na zona de deportes. Co cal, dime ti, claro, isto xa leva dende que se fixo a piscina, pero dentro do ano 2014 que estaba aberta e vos estades gobernando, podíades saber que eso non se pode ter así. Co cal, eso hai que cambiarlo. E iso vai ter un coste importante. Vale? Remato co da piscina. A situación de como estaba é clara, é rotunda e hai que sustituirla. A piscina non se vai a volver a abrir tal como está e vamos a apostar por unha xestión pública da piscina. A xestión que nos permita a lei que seña pública. Pero vamos a ser atrevidos, comprometidos e buscar o benestar dos melidenses, tanto físico tamén como económico. Vamos a intentar equilibrar gastos. Realmente é unha operación difícil, pero este goberno temos decidido, temos analizado por onde temos que ir, vai nos costar, pero vamos a intentar responder ás necesidades que ten Melide. Pero tal como está, non vai ser sostenible o tempo. O que queremos é unha instalación que seña sostenible no tempo. Falabas algo de instalacións deportivas. Mira, o campo de fútbol puxéronselle en 4 meses unhas redes e uns banderines que costaron 120 euros. Parece ser que levaban 2 anos encargados. Bueno, pois nada, en un mes estaban postos, que non tiña ningún problema. Había 2 vestuarios que estaban útiles e outros 2 absolutamente inservibles. Pois nada, non gastamos prácticamente nada, con medios do Concello, o sea, facendo da necesidade virtude, o sea, cos empregados do Concello arreglamos 2 vestuarios para que o cal o CIDE agora poida ter 4 vestuarios e se poidan cambiar 4 equipos ao mesmo tempo. Bueno, pues, sin gastar cartos, o sea, realmente gastando moi poucos cartos, porque, como dixen antes, facemos da necesidade de virtude e intentamos buscar de onde aforrar. Limpar esas canaletas que permiten que se desaugue de xeito máis eficaz, que levaba anos sin facelo. Bueno, pues tamén con empleados municipales do plan de empleo local, pues, sabemos que non é absolutamente todo o que merece un campo de fútbol, pero bueno, cos medios que temos, a xente xa se empeza a sentir como satisfeita e faremos máis inversións de xeito que podamos. Co cal, é importante traballar, é importante utilizar os recursos que hai para ir xestionando. Falabas do Pesón, como ben dixo Xosé, 140.000 euros. Vamos a intentar recuperar 40 desos 140.000 euros que se pagaron ata o ano 2010. Ano 2010 que vos non estabades gobernando. 2004-2010 invertíronse 140.000 euros. Había 65.000 euros, exactos non, creo que son 64.000 e algo, de subvención da Xunta de Galicia para poder acabar a redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Bueno, pois dentro do ano 2011 estivo nun caixón dormindo o soño dos xustos. Claro que vai a ter cambios. Claro que o Plan Xeral vai a ter cambios. Claro que o Plan Xeral é unha medida para gobernos atrevidos, para gobernos que non teñan medo se é necesario perder eleccións. Pero é unha norma básica que nos vai a superar a todos nós, que vai durar moitos anos e que nos evitaría moitos problemas cos aos que estamos tendo. E como ben dixo Xosé, claro que é difícil. O que non vamos a facer é telo escondido nun caixón e depois ir por Galicia dando leccións do bon que ter un plan xeral de ordenación municipal actualizado como fai a conselleira, a que che di a ti como se ten que facer a oposición.
En outros concellos, Finisterre por aí, parece ser que é unha norma básica e importante, e ela meteuna nun caixón, e ti exactamente igual que ela. Bueno, pois iniciaremos ese proceso, señor difícil, señor costoso, pero ímolo facer. Vale? Continuando con o urbanismo, falabas da APLU, aclarou Xosé, decías ti, creo que tiñas confusión, decía que entonces a APLU vai ter competencia no medio rural e no medio urbano. Non, no casco urbano a APLU non ten competencia, no seu estatuto non lle permite. Vale? Solamente ten na zona rural. Non te preocupes que xa o temos mirado e temos moi mirado. E tomamos esa decisión de adherirnos a APLU para poder descargar os servicios de urbanismo que están colapsados, como ben dixo o alcalde, están colapsados. Toda a carga de traballos que podamos sacar vai a influir, evidentemente, en ser máis áxiles a hora de conceder licencias e de poder resolver problemas urbanísticos, que é un dos motores importantes dun pobo. Falabas do solo industrial. Empezastes a mover papeles do solo industrial no ano 2018. No ano 2018. Bueno, pues 17, finales de 17, decembro de 17. No ano 2017, levades gobernando desde o ano 2011, destes vos de conta que facía falta suelo industrial a finales do ano 2017. Esa é a vosa eficacia. E, por certo, de espaldas de todos. Vale? Non sabíades nin por onde ir, estabades dando paus de cegos e intentando consultar a Xunta, o que prácticamente xa deberíades saber. Non movistes ningún solo papel. Bueno, eso sí, agora que este goberno intenta mover algún, fainos oposición o goberno da Xunta. Nesto vamos compartir un privilegio co Concello de Vigo. Ao Concello de Vigo que lle fai oposición o presidente da Xunta nos fai non unha consellera. Bueno, pois benvido seña, non pasa nada. Este humilde goberno que nos faga oposición a Xunta de Galicia quere decir que non estamos atrevendo. Veremos se facemos cosas ben, pero polo menos estamos atrevéndonos. Remato xa porque tampouco ten moito máis que... Bueno, o dos parques é importante, a auditoría que se fixo estas semanas pasadas é importante para asegurar o benestar dos nosos cativos, se levábanos sin facerse, é unha decisión que tomamos rápida. Pero imos a rematar xa. Mira, seguramente estos orzamentos podían ser posiblemente mellores, pero podían ser francamente peores. Pero nas circunstancias nos que os fixemos, con escasamente 5 meses dende que tomamos posición como goberno, alá polo 10 de xulio, fíxose bastante. Nas circunstancias difíciles nas que se elaboraron, tendo que resolver a trancos problemas e obstáculos que nós non xeneramos, senón que veñen de épocas anteriores. Problemas e situacións que tiveron os departamentos de urbanismo, de intervención e de secretaría colapsados, intentando responder a requerimentos judiciales e a problemas graves. Non fai falta que diga nada do parque empresarial. O do SAUD, como ben dixo Xosé. En estas circunstancias, evidentemente, era difícil, pero foise conseguindo. Por eso nós, humildemente, queremos darlle gracias aos concelleiros, a todos os concelleiros do equipo de goberno, que foron capaces de sintetizar en condicións difíciles, como dixemos antes, pero foron capaces de sintetizar as necesidades de cada concellalía con rigor, con previsibilidade, esperemos que con éxito. Queremos dar tamén as gracias e reconocer o traballo do Concelleiro de Economía, que tivo que ir coordinando todo eso e ilo reflexando, seguramente, e sin descuidar outras labores que ten atribuídas. Por eso reconocemos tamén o traballo ao noso compañero Xosé. E, por último, aos traballadores do Departamento de Intervención, a interventora, que non sei canto dormiu estes meses, pero seguramente para poder cuadrar isto debeu ser tremendo, evidentemente, a secretaria. A todos os traballadores, en este caso, elas son o vértice da administración, dos funcionarios, pero todos tiveron que facer un traballo enorme para poder ir sacando todas as demandas que ten esta sociedade, poder ir cumplindo moderadamente, pero parte dos proxectos do equipo de goberno. Había algo que se me quedaba no tinteiro, pero falabas ti de ampliar tabiques, e non o quero deixar pasar, de ampliar cosas. Solamente se modificou un tabique, como sempre, austeramente, con medios municipales, para poder facer un despacho que era un máis pequeno, equilibranse o despacho os dous austeramente, o sea, non é ningún luxo sibarita. Todo o que se cambiou
Por exemplo, compraronse algunhas sillas, aí o Concello de Economía fixo un esforzo tremendo, pero os primeiros a cambiar as sillas foron os funcionarios, que as tiñan destrozadas. Cando quedaron para outros, pois fomos las collendo, pero primeiro foron os funcionarios. Os muebles que ti dis que se están comprando son de segunda mão, non teñen coste, e ainda así, os primeiros son os funcionarios. Co cal, todo aquí se está funcionando como un equipo de goberno e con respecto aos traballadores tamén como un equipo un todo que intenta resolver problemas, evidentemente, nunha situación de precariedade e de dificultade, pero que creemos que polo menos son os primeiros pasos destos anos que teñen que vir, que teñen que ser fructíferos para Melide, porque en eles nos vai o empeño. Se Melide non ten éxito, non tería razón de ser ou estar aquí. E en eso estamos empeñados en tomar decisións valentes, atrevidas, e evidentemente que respondan ás necesidades de Melide. Moi ben, moitas gracias por esta segunda rolda de intervencións. Ben, vou intentar sintetizar o máximo posible con todos os temas que saliron aquí con respecto ao que falamos na primeira rolda. Vou empezar polo que dixo o Concelleiro de Facenda con respecto aos 30.000 euros que non se orzamentaban na memoria e cadro de persoal do 2017. Eu entendinche máis ou menos dicindo que os 30.000 euros como dando a entender que o Concello de Melide cando nos o facíamos que non estaba destinado a eso. Ben, está destinado justamente a eso e aparte unha cantidade adicional por si había que facer fronte, como ti sabrás, e ademais os orzamentastes, para os incrementos retributivos que van a vir con respecto ao decreto do Estado. Vamos, que estamos sin orzamentos aínda do Estado. Polo tanto, efectivamente, concordas comigo, Xosé, que non chegan para facer fronte a toda a equiparación salarial que hai neste Concello, aínda que un paso e que nos aleda que escolledes a mesma cantidade que nós. Con respecto aos contratos menores que ti faz referencia e que podemos saber de viva voz a cuestión dos riscos laborais. Ben, este Concello efectivamente tiña unha empresa de riscos laborais porque é mellor ter algo que non ter nada e sabes perfectamente a que me refiro cando estou falando diso e tamén me gustaría saber como está contratado porque estamos detectando que as xuntas de goberno local si existen pero non están colgadas en tempo e forma abaixo. Entonces, non vimos ningunha xunta local extraordinaria colgada estes días, teño fotos no meu teléfono, supoño que será pola falta de personal que está acusando os departamentos de secretaría ou de intervención ou vacacional e non vimos para nada esa adxudicación dese contrato que entendo que ten que ir á xunta de goberno local ou estar en algún decreto reconocido que non vimos. Eso a cuestión máis ou menos formal. En canto a prensa, sí que vimos nas facturas que relacionan dende que deixamos o goberno algún faldón, algunha colaboración do máis normal de calquer goberno cos medios de comunicación. Polo tanto, non é verdad que non se teña ningún duro, porque se ten un duro para algunhas cousas e para outras non. Polo tanto, podemos tamén comprobar que os gastos do magosto deste ano, pois creo que son o 150% do que era o magosto feito polo Partido Popular, é dicir, 7.000 euros casi en magostos. Ben, con respecto ás facturas tan rimbombantes con respecto ao post-2020 que vamos a ter, creo que, se tedes a ben, orientarnos sobre a data do pleno, decir varias cousas. Ben, cando esta servidora e o seu goberno deixan a alcaldía, conforma todas as facturas efectivamente o día 14 de xuño, porque son facturas que teñen unha necesidade imperante e que non puideron agardar por o procedimento administrativo. Ben, quitando eso, me vou a base 18 do orzamento e, a conformidade das facturas implicará
que a prestación foi realizada total ou parcialmente polo contratista, que a factura se axusta ás prescripcións establecidas no contrato, que se produceu a súa recepción cando non exista contrato previo, a efectiva prestación do servicio ou a recepción dos bens nas condicións en que a factura e a conformidade do asinante en canto a prezos, calidades e cantidades. Efectivamente, nós vimos o decreto que o señor alcalde emitiu en xuño en xullo do 2019 e outro que volveu a emitir ora o 30 do 10 do 2019 con respecto ás facturas. Tamén pediremos adianto o informe, tanto o informe interventora, como o informe dos servicios técnicos. Si tanto, e isto vai especialmente para os que tiñan responsabilidades de goberno ou estaban da oposición anteriormente, si tanto preocupaba o Concello de Melide, Xosé, que este caso é agora portavoz do BNG e antes, do Adiante Melide e antes eras do BNG, por que abandonaches a túa acta para controlar este goberno? Por que o fixeches? E o mismo co señor Prado podía dicirlle de inxentes cuestións como, por exemplo, do polígono industrial. Vamos a ver, está en prensa e está en sede plenaria recollido, Prado, o que fixo este goberno co polígono industrial. E ti cansabas de decir que era posible a regulamentación diferente da Rede Natura con respecto ao... Está recollido en prensa as túas declaracións. Están recollidas en prensa as túas declaracións. En canto a iso, se presentou ese proxecto o 3 de marzo para, nos medios de comunicación do Concello, podedelo buscar, e está recollido na hemeroteca. Está recollido na hemeroteca e podedes buscar no rexistro municipal todos os informes que se foron facendo cos diferentes entidades que están implicadas, que é a Consellería de Medio Ambiente e tamén Patrimonio. Entón, de esconder iso, para nada, ao contrario, está aí e está para ver, porque se nos acusaba que nós non queríamos ampliar o polígono industrial ao lado do actual polígono, co que concordo totalmente que non ten unha ubicación axeitada. Pero temos o que temos, e iso foi no ano 91, e se promocionou ali, e agora habrá que tomar decisións ao respecto. Cando este goberno, e falo do que me toca, tuvo un desequilibrio orzamentario despois do 2015, este Concello tuvo que facer un plan económico financiero no orzamento do ano 2016. E no orzamento que trae desa aprobación a este pleno non hai un plan económico financiero. Se sube casi un 13,6% o orzamento, sin subir os ingresos. Como é iso posible? Como é iso posible, entón? Porque hai 4 millóns de remanente. Porque o Concello de Melide ten capacidade orzamentaria para pagar estas facturas. E é unha absoluta falta de responsabilidade política cos provedores deste Concello non pagar as facturas que se realizaron e que vos sabedes ben que se realizaron. Non son obras que eu levei para a miña casa, que estou cansada de escoitar esas cousas. Para outras cousas hai cartos. Hai cartos para comprar papeleras, que ni Dios en Europa compra papeleras xa. 4.500 euros. E di o señor Prado que se compran muebles de segunda mão. Pois mal vamos, se gastamos 2.500 euros en mesas de segunda mão. Podíase facer unha colaboración co Instituto e co ciclo de formativo de Madeira, que non estaría nada mal. En definitiva, falamos, que tamén quero deixar claro e que se recolla en acta, de que este goberno, adiante, PSOE non vai pagar billetes de avión e estancias en hotéis para embaixadores, para embaixadores. Eso nunca pasou con este equipo de goberno. Para embaixadores que viñan a prestar a súa imaxe a Melide. E en eses 50.000 euros ou os 100.000, xo sei que eu non o sumei, porque a ti che ven sumado, pero confío, por suposto, nas xuntas de goberno local están, vai todo o gasto do melindre durante todo o ano. Porque nós facemos promoción do melindre durante todo o ano. E creo que debemos estar orgullosos
De onde chegou o melindre estes anos? A partir de 2013, cando foi declarada festa de interese turística. A partir de aí, vos tedes que traballar en manter o tipo. No Partido Popular teredes o apoio para seguir mantendo ese nivel de exigencia en Melide. En canto ás clases que tivo a ben darme o señor concelleiro de Facenda, e o cal eu lles agradezco, e falar con tanta superioridade, pois a veces é bon para a súa propia autoestima, cada un a súa propia autoestima. O programa de xantar na casa, bueno, pois falar das miñas gafas, señor alcalde, eu teño... No, por suposto que trato con respeto. Si se siente con aludido... Perfecto. Eu tamén quero o mismo trato para todos os grupos, En outro pleno falaremos. Da igual, vamos ao tema. Efectivamente, vamos ao tema. En canto ao xantar na casa, preguntábamos se había demanda, porque entendemos que ainda pode estar conveniado, entendemos como non ven máis que 2 líneas, entendemos que a axuda a domicilio veu a suplir boa parte de esa demanda do xantar na casa, que, como sabes, é un programa que a Xunta de Galicia colabora cos concellos dende fai ben anos, que creo que aínda dos primeiros anos do consorcio, se mal non me equivoco, de acordo? E unha cousa moi importante, que non vou deixar pasar. A primeira, que puxo en funcionamento a administración electrónica neste concello foi este goberno. A partir do ano 2016. Estábamos sin informatizar. Dende o primeiro rexistro de intercambios, o SIR, que sabedes que é fundamental. Traballar con todos os funcionarios en rede. Nos quedaba urbanismo. E a funcionaria encargada de contratación está preparada para lanzar a primeira licitación electrónica. Non é que non se fixera nada. Me alegro de que a vos sí, a Diputación, vos acolla á central de contratación, porque está escollendo unhos concellos sí e outros non, e iso podo dicilo. Me alegro que así sexa. Me alegro que así sexa, pero quero dicir que o primeiro decreto electrónico saliu no ano 2016 gracias ao traballo inxente da xente deste concello, incluídos servicios sociais, e o único que falta, a non ser que vos fixerades cambio, é urbanismo. A partir de aí tamén estou vendo cousas que me chamaron a atención no expediente deste pleno, que non están asinadas electrónicamente e que están a mau. Pois a Subtel falla. Non somos perfectos. E traballamos tamén en que viñera o internet a esta casa, porque sabes que estamos en un entorno moi privilexiado, pero para certas comunicacións non. Entón, hai cuestións que é importante deixar recollidas. Se fala moi alegremente, eu penso, do tema manido da depuradora e do polígono industrial que trouxo a colación vostede, señor alcalde. Vostede sabe, e ademais creo que a golpe de fuego, podese dicir, non? Polo que pasou en xullo deste ano, que a ordenanza do polígono industrial implica que as empresas teñan a súa propia depuración, indistintamente de que haxa depuradora ou non haxa depuradora ou haxa canalización a depuradora que temos. É dicir, eso é así. Eso é así. De feito, hai grandes empresas consumidoras de leite, de auga, en outros polígonos industriales de Galicia que teñen a súa propia depuradora e que deben tela porque non poden facelo da mesma maneira unha marmolería, por exemplo, que unha torre de secado de suero. Independentemente de que aquí temos un problema e que eu creo que no pleno municipal podemos chegar a acordo sobre este tema. Veremos como vai o asunto. Se falaba tamén do plan de ordenación municipal e dos AUS, e sin ánimo de estenderme máis. Vamos a ver, este goberno, cando estuvo, non dou ningunha soa licencia que non fose con informes favorables dos técnicos. Ningunha soa. Como sabedes, as licencias son actos administrativos, aos que se pode recurrir ao xulgado, e os AUS
son cuestións que poden traer polo reparto de equidistribución moitas problemáticas con persoas que non queren desenrolar porque non teñen o porcentaxe suficiente de propiedade. Polo tanto, non fagamos sangue desas cuestións, porque se seguiu exactamente a lei. E, en concreto, a Xunta de Goberno Local que estaba hasta o momento, supoño que, igual que vos, contades cos informes favorables para levar a cabo as licencias. E tamén vos direi máis. Este goberno non foi dos que menos licencias deu, Non foi dos que menos licencias deu. E vos convido a que as miredes. Vos convido a que as miredes. Porque non é nada desdeñable o traballo que se fixo aquí. E xa me rematando. Vamos a ver, efectivamente, vos decides que é o vosso proxecto, e as liñas de traballo que ides a facer durante este ano 2020. Volvo a decir que é de responsabilidade democrática pagar o que se debe igual que nós o fixemos no ano 2011 e que está recorrido no esforzo que se fixo aquí, está recollido nos informes de intervención e de secretaría, non o digo eu. O importo esforzo de regularización. Con un remanente de 4 millóns de euros, como ides facer para subir case 1 millón de euros o orzamento se non hai cartos, se non subides os impostos? Como ides facer? Quero que me respostedes a eso. Pero como conclusión, nós pensamos, sinceramente, que este é un orzamento que se esquece do saneamento, que se esquece do rural, que prioriza outras cousas, e non vou a dar máis ideas, e que se poñen nombres, se poñen partidas nominativas para pagar certos favores das eleccións municipais. E iso, ata aquí, porque ainda nos queda pleno e pleno. Sí. Vou hacer un turno, en este caso, para que peche este punto o concelleiro de Facenda, porque me parece receptivo, e así o podo facer. Quen me conozca, non creo que pensen que son un soberbio. Pero bueno, de verdad que non quería chegar a isto, pero bueno, pois vamos alá. Cando chegamos ao goberno, xa o expliquei, e parece mentira que sigamos R mentindo. O magosto, o Mercamelide, as papeleras, tuvemos que tirar das subvencións, porque non había cartos en varias partidas orzamentarias, vale? E este goberno reduciu un montón o gasto corrente durante estes meses dende xullo a novembro. E están os informes aí. Porque senón non chegábamos nin a agosto para pagar a luz. Eu creo que as bases de execución do orzamento están para algo. E nas bases de execución do orzamento especifica como se tramitan os contratos menores. Como se tramitan os contratos menores con 3 presupostos, cousa que non pasaba neste concello, por certo, e o tema dos servicios de prevención van cos 3 presupostos e cun informe justificativo da necesidade que é por primeira vez que se fan tamén dende este concello. Non somos perfectos, eso xa sabemos, pero polo menos vamos a intentar cumplir coa normativa. E para o ano se cumprirá coa normativa. Por certo, o expediente electrónico en urbanismo está sin implantar, os contratos menores de servizos e suministros está sin implantar. Vale? Os contratos menores. Vale? Bien. E, por tanto, hai que ler as bases de execución. O PEF.
é que hai que ler os informes trimestrais que traemos a pleno. E xa no anterior pleno ordinario que trouxemos un informe trimestral, o informe de intervención se di que non se vai cumprir a estabilidade orzamentaria e que en función da liquidación do ano 19 vamos a ver se temos que facer un PEF ou non, que posiblemente teñamos que facer un PEF por os desequilibrios deste ano, do primer semestre. Ese é o problema. E, por tanto, non se vai poder utilizar o remanente de tesorería de mentras non esteñan as contas correctamente equilibradas. Mesas de segunda mão non se pagou ninguna. Como sabrás, a Xunta de Galicia, tú pides, non, dixéchelo antes, a Xunta de Galicia cede mobiliario de oficina. Pois, eso é o que se fixo. Punto. San Roque, Melindre, sí, que tamén está metido nesta relación. Está moi bonito, e é certo, facía falta un arquivo, pero un arquivo, cando se fai, e máis por un contrato menor que costou 50.000 euros, non metades en muebles arquivos de segunda man, e que caian encima dos traballadores, que para pouco máis tuvemos unha desgracia, que están os informes aí para ver, que vamos a ter que requerir a empresa que o fixo que o poña conforme a normativa, porque non está, vale? E hai que ser humildes, porque, de verdade, é que a legislación e non se pode clarificar. Perdón, retiro de humildade. Sí, retiro. Entón, sí, a partir de agora. Facturas confirmadas, firmadas, verdade? Bien. Artigo 173. Exibilidade das obrigacións prerrogativas e limitación de compromisos de gasto. As obrigacións de pago só serán exigibles da Facenda local cando resulten a execución dos seus respectivos prespostos, se hai, cos límites sinalados no artigo anterior ou de sentencia judicial firme, se hai que pagalos por sentencia judicial firme. Entón, vamos. 495.164,63. Vale? As que se auditaron. Di, non existe tramitación administrativa de ningún tipo dende o punto de vista contractual. O obxectivo común en diversas memorias consiste no coñecemento de vías urbanas, rurais, sinalando o respectivo informe técnico que é o máis razoável agrupar as actuacións. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 facturas, que é moi bonito disimulalas en varias facturas distintas, verdade? E, polo tanto, é máis razoável a tramitación conxunta da actuación. Suman as distintas facturas un total de 206.850,43, co IVA incluído. Polo tanto, estamos diante de varios fraccionamentos de contrato. É unha afirmación. Eludíndose deste xeito os requisitos de publicidade e os relativos ao procedimento de adxudicación que corresponda no seu caso, atendendo a normativa que resulta de aplicación. Todas elas coinciden no ámbito temporal en que son emitidas e registradas, primeira quincena do mes de xuño do ano corrente. Que casualidade, verdad? E podemos seguir. Estas facturas de obras non figura nin certificación de obra, nin acta de recepción no respectivo expediente. Mais, seguimos coas facturas. Non existe tramitación administrativa, fraccionamento de contrato, non aparece proxecto, non figura nin a certificación nin a recepción. Mais, esta factura de 26.000 euros. Non existe tramitación administrativa de ningún tipo, non figura nin a certificación, nin a obra, nin de acta de recepción, nin de respectivo expediente. E máis, bien, hai unha obra que pon, que non existe a tramitación administrativa e que consta no catastro que está nun solar privado. A ver como se resolve eso. Xunto máis facturas, non se acompaña nin memoria técnica valorada, nin orzamento da divandita obra. Por tanto, estamos diante de varios fraccionamentos de contrato. Seguimos, fraccionamentos de contrato.
Entón, é moi claro que ten unhas repercusións isto. E entonces ten unhas repercusións procedimental por incumplirse a legalidade aplicable do gasto público e, por tanto, pode existir responsabilidades de diversa índole, administrativa, civil ou penal, no caso que corresponda. Porque se incumplen os artigos 28ª da Lei de Contratos do Sector Público, os artigos 32 e 33 da Lei de Réxime de Facendas Locais, o artigo 60, o artigo 125.1 do ROF, o artigo 78 da Lei de Réxime de Base de Réxime Local, os artigos 46.3, 51.3, entre outros, da Lei de Réxime, etc. E económico-financiero, porque isto nos vai afectar a estabilidade orzamentaria, que iramos ou non, porque temos que orzamentar 500, casi 500.000 euros, que non estaban contemplados. E claro que hai que pagar, por eso van contemplados, e por eso ímoslo aprobar no POS. Pero non quer decir que non haxa que auditar estas contas. Central de contratación. Pois está a central de contratación da Diputación. Pois eu accedín á página web da Diputación, porque é parte das miñas funcións, e pon que hai que adherirse a través dun pleno. Punto. Eu non falei con ninguén da Diputación. Pon que hai que aprobar en pleno e se manda ao acordo. E, por suposto, que iremos utilizalo o mellor posible para aliviar o traballo municipal, porque, como dixen, está bastante colapsado. Persoal. Un auxiliar administrativo dende o 2012 dun procedimento aberto que está sin publicar, se non me quero acordar, creo que é 2012, non quero mentir, sin a lista provisional de admitidos. Por tanto, se resolverá esa cuestión. Todas as que se aprobaron en oferta de emprego público, que creo que algunha é do 2006, non me acordo exactamente, a outra oferta de emprego, non se convocaron, pois se convocarán. Se convocarán, porque además están orzamentadas. É dicir, se están orzamentadas os postos de traballo, por que non nos imos cubrir? Que as necesidades que hai, pois se cubrirán. Como se vai cubrir a da auxiliar administrativa de servicios sociais, pero conforme a lei e a normativa. Vale? E esas bases estaban caducadas. Por lo tanto, se cubrirá conforme, e se volverá a convocar conforme a normativa, según os informes que consta. Ben, e podíamos seguir así con moitas cuestións, pero é o momento de rematar con este punto, porque nos quedan ainda varios puntos. Bueno, rematado este punto, procedese a votación do punto número 2. Entón, votos a favor, votos en contra. Entón, non é mister que haxa abstención.
Votamos a favor. Tamén votamos a favor. Ben, moitas gracias pola palabra. Nos consideramos que esta proposta é un trámite necesario que ten que levar a cabo o Goberno despois do pleno de organización que tuvo lugar o día 9 de xullo de 2019 cando presentou o réxime das dedicacións exclusivas desta corporación. Recordamos o xa publicado no BOP 142 do 30 de xullo de 2019 no que se publican os cargos con réxime exclusiva deste Goberno. Primeiro tenente alcalde 43.000, segundo tenente alcalde 33.000 e dedicación exclusiva 30.000. Todos eles terán o incremento pertinente de cara ao 2020 como é normal. Porén, esta modificación é necesaria para que esta persoa de nomamento libre e discrecional por parte do Goberno pase a formar parte do mesmo, xa que a noso xuicio é unha cuarta dedicación exclusiva encuberta, como xa temos dito, non é algo novo. Reiteramos que o noso voto vai a ser en contra, xa que, aínda que estaba orzamentado un salario de 1.450 euros brutos mensuais, actualmente están orzamentados 27.000 euros anuais, máis o custe da Seguridade Social, que veñen sendo 35.000 en total, e o que dicíamos antes no debate de orzamentos, non? Que lemos en toda os informes de Secretaría de Intervención necesarios para a modificación de RPT, que deducimos que vai a ser un xefe de gabinete, pero nos gustaría que na proposta se puxera xefatura de gabinete ou xefe ou xefa de gabinete para denominala como é debido. Reiteramos que non é unha crítica a contar ou non con persoal de confianza, xa que é unha cuestión que queda a discrecionalidade da corporación, perdón, do Goberno en este caso, pero sí que nos chama a atención por unha parte o que temos debatido e por outra que no punto primeiro, características, se pon, leo máis resumidamente, terá entre as súas tarefas a Estrategia Global de Comunicación e relación directa cos medios e redes sociais que implican a coordinación e xestión da comunicación digital, páxina web e perfil de redes sociais, dirección de campaña publicitaria de carácter institucional, traballo vai a ter cos 56.000 euros, non? Tarefas todas elas que hoxe en día están sendo desenroladas con personal propio e que tampouco ten ningún problema, polo que o noso voto, como xa era anunciado por ser un asunto de trámite do pleno de xullo de 2019, vai ser en contra. Bueno, en calquer caso, quedou reflexado xa no pleno de organización e non lle vou dar moitas máis voltas. Nos consideramos que é necesario e así vai a ser. Señor Prado, alguna cousa que decir? Señor Iglesias, ten vostede a palabra outra vez. Procedemos entón a votación. Votos a favor? Votos en contra? Estamos falando aprobado. Sí, claro. O cuarto punto é a aprobación. Se procede o dictame sobre a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 8, reguladora da taxa pola suministración de auga. No dictame da Comisión Informativa do 21 de 11 acordouse logo de ver a memoria da Alcaldía de data 13 de novembro de 2019 o informe económico financiero de intervención favorable á modificación proposta, ditaminar favorablemente a aprobación inicial da modificación do artigo 6 da ordenanza número 8 reguladora da taxa pola suministración e distribución de auga, que quedaría redactado como segue: cota tributaria, cota por suministración de auga, cota tributaria en concepto de taxa por suministración de auga potable, resulta de aplicar a base imponible o precio por metro cúbico de consumo de auga segundo segue: tarifas do servicio de abastecemento, abonados domésticos e comerciais,
mínimo de 10 metros cúbicos mes, 0,3.800 euros metro cúbico. Excesos, 0,4.807 euros metro cúbico. Usos industriais e obras, mínimo de 30 metros cúbicos mes, 0,4.362 euros metro cúbico. Excesos, 0,5.366 euros o metro cúbico. A modificación entrará en vigor unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia o acordo definitivo, incluído o provisional elevado automáticamente a categoría e o texto da modificación, permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derrogación expresa. Señor Prado. Votamos a favor. Señor Concelleiro. Señor portavoz do Partido Popular. O Partido Popular vai se abster nesta cuestión. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Se procede do dictamen sobre a aprobación da bonificación do 75% do imposto de construcións, instalacións e obras respecto da instalación de elevador e construción de rampa en portal de edificio de vivendas existente a fin de mellorar as condicións de accesibilidade e habitabilidade do edificio situado na Avenida de América número 41. Bueno, tamén foi dictaminado favorable. Neste momento vaise ausentar Polo mesmo motivo. O concelleiro porque non debe estar en este punto. O que se acorda é dictaminar favorable a concesión dunha bonificación do 75% correspondente ao vicio a favor de Mario Hernández Domínguez, que actúa en representación da Comunidade de Propietarios da Avenida América número 41 de Melide respecto da obra consistente na instalación de elevador e construcción de rampa e portal de edificio de vivendas existente a fin de mellorar as condicións de accesibilidade e habitabilidade do edificio situado na Avenida América número 41 de Melide. Notificar o presente acordo interesado e dar traslado ao Servicio de Intervención aos efectos oportunos. Señor, sometemos a votación, se vos parece, xa. Votos a favor? Señor Teniente Alcalde, hágase cargo do sitio. Sexto punto da orde do día, a aprobación se procede do dictamen sobre a aprobación da bonificación do 75% do imposto de construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio de vivendas situado na Avenida de Lugo número 12 de Melide para mellora das condicións de accesibilidade do edificio de uso de persoas con problema de mobilidade. O que se acorda é aprobar o dictame favorable á concesión dunha bonificación do 75% correspondente ao vicio a favor de Fernanda Casal Vázquez, actuando en representación da Comunidade de Propietarios da Avenida de Lugo número 12 respecto da obra de instalación dun ascensor no edificio de vivendas para mellorar as condicións de accesibilidade do edificio para uso de persoas con problemas de mobilidade. Notificar o acordo interesado e dar traslado aos servicios de intervención. Procedemos á votación. Votos a favor? Xa non hai lugar. Joder, cogido, de Dios. Non se deja. Bien. O seguinte punto, que é o número 7, é a aprobación, se procede do dictame sobre a dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 443 de 2019
de data 2 de outubro en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao terceiro trimestre do exercicio 2019. Como xa teñen... O punto 8 tamén a aprobación se procede do dictame sobre a dación de conta do informe da Intervención Municipal de referencia 444 de data 2 de outubro de 2019 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da Intervención Municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao terceiro trimestre do exercicio 2019, orde 2015-2012 de 1 de outubro. Tamén nos vamos por enterados. O punto 9, a aprobación se procede da proposta sobre o nomeamento do Centro Sociocultural. Perdón, estou... Bueno, o primeiro que hai que facer é aprobar a inclusión da proposta, vale, da urxencia. Bueno, pois, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Bueno, a proposta é, sendo que na Rúa Galicia se atopa un edificio destinado a centro sociocultural, facendo funcións de centro lúdico, cultural e musical con un importante volumen de actividades, sendo que o dito edificio carece de denominación a día de hoxe e tendo coñecemento do interese por parte dos veciños e veciñas da vila da necesidade de dotalo dun nome, logo de ver a trascendencia que tivo na vida social, cultural e musical melidá a figura de Xosé Manuel Domingos Fuciños, esta alcaldía, en virtude das facultades que ten outorgadas, propón a adopción do seguinte acordo ao pleno. Primeiro, nomear o edificio sociocultural situado na Rúa Galicia con nome Domingos de Pita. Segundo, facultar ao alcalde para todas as actuacións que sexan necesarias en dereito. Señor Prado. Bueno, moitas gracias. Pensamos que é un acto de xusticia que a Casa Cultura, o auditorio, se chame Domingos de Pita. Poucas personas no noso concello e na historia de Melide terán tanta trascendencia. Entendemos que solamente a historia lle vai a facer xusticia á relevancia que el tivo. Hoxe en día, 2 anos despois, un poquinho máis de 2 anos despois da súa morte, empezamos a tomar conciencia, pero reiteramos unha vez máis que dentro de 20, dentro de 30, dentro de 40 anos, cando moitos de nós os teñamos aquí, terá unha importancia como outras persoas, outros persoeiros teñen. Por iso nos parece un acto de estricta xusticia. Vamos a votar a favor de que o auditorio, o Casa Cultura, se chame Mingos de Pita. Señor portavoz de Adiante Melide. Tamén, desde Adiante Melide consideramos que a figura de Mingos merece un recoñecemento especial. Dedicou toda a súa vida ao amor ao seu povo, ao amor á súa cultura, e creemos que é merecido este recoñecemento e, por tanto, imos apoiar esta proposta. Gracias, señor Iglesias. Señor portavoz do Partido Popular. Moi ben, pois dende o Partido Popular queremos anunciar que nos entristece ou temos mágoa de que estas cuestións non sexan informadas ao noso grupo, non? Pensamos que somos personas que estamos dentro dunha corporación democrática e que se non se pode facer unha comisión informativa de asuntos do pleno como é pertinente, como tiña que haber sido traída en este momento, se faga unha xunta de portavoces. Se non se fai unha xunta de portavoces, oye, que se mande un correo ou que se faga unha chamada para informar, igual que se fai en outras administracións. Como entendemos que isto parece ser que un modus operandi
do Executivo Municipal. Non imos entrar a debater sobre a proposta. Queremos decir que non nos parece ben que se nos trate desta maneira e como nos abstivemos para metelo por urxencia, nós tamén nos imos abster con respecto a este punto, porque creemos que necesitamos o respeto pertinente que debe ter un grupo como é o Partido Popular en Melide e o grupo mayoritario desta organización. Isto está ben. Vale. Bueno, cada grupo pode votar o que considera oportuno, faltaría máis. Entendo que é unha persona suficientemente conocida e eu creo que non fan falta coartadas para determinadas cuestións. É a miña opinión. Entón, eu teño que decir que Xosé Domingos Fuciños Gómez, veciño de Melide, activista cultural, entre outras cousas, foi quen de recuperar tradicións, mestre de gaiteiros, integrante de Froito Novo, cofundador da Coral Polifónica de Melide, do Museo Terra de Melide, da Cooperativa Melisanto, entre outras moitas actividades culturais. Ademais de colaborar e participar desinteresadamente en calquera actividade cultural na que se requerise. Tende entón este equipo de goberno que se nomee o edificio sociocultural con nome de Domingos de Pita e un homenaxe na nosa opinión máis que merecida e lamentamos a abstención inda que seña por unha cuestión de tipo procedimental que podría ter sido de outro modo. En calquera caso, lamento que non seña por unanimidade, pero votos a favor, votos en contra, abstención. Queda, polo tanto, o nome da Casa de Cultura será Domingos de Pita. O seguinte punto da orde do día é a dación de conta das resolucións da alcaldía, que están postas á disposición dos conselleiros, e o punto número 11, mocións, rogos e preguntas. Señor portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor portavoz de Adiante Melide, señora portavoz do Partido Popular. Temos un pequeno rogo. Sí, claro. Solo queremos solicitar este pleno que debido á vaga de roubos, se non o tedes feito xa, que se ven detectando lamentablemente por parte de bandas indiscriminadamente na nosa vila e tamén nos municipios veciños, e nós tamén cando estábamos no goberno o sufrimos no rural, se solicite á delegación do goberno que teña en conta o reforzo de efectivos en esta zona, que é unha zona moi grande para os efectivos que ten tanto de Garda Civil e Policía Local, pois agora están incorporados xa os 3 axentes, pero entendo que para tantos kilómetros cuadrados non é necesario. Eu sí que, como voceira, vos instamos a que se podedes facer ese reforzo, pois que o fagades. Bueno, evidentemente, como robo, debo decir que se están producindo unha serie de roubos en este concello e gústame a puntualización e tamén en concellos limítrofes que están sufrindo o mesmo problema. Nós adherímonos co resto dos concellos a que se faga unha visibilización maior das forzas de seguridade do Estado para que iso non suceda. En calquera caso, tomamos nota e faremos o que este nas nosas mãos e dentro das nosas posibilidades, lógicamente, porque dependemos de terceiros. Bueno, e entón, non hai máis puntos. Entón, non habendo máis puntos no orde do día, dáse por rematado esta sesión plenaria.